máis raro que máis che pediron? A ver, sí que me pediron cousas raras. Sí. Non sei, un ataúd pode ser raro. A unha persona que traballa na funeraria. Bueno, é un recuerdo, en plan... Ves, eu, por exemplo, ese tipo de tatuajes en estilo así, en old school, en tradis, sí que o teño visto. Logo, un grifo. Ah, A un sí, fontanero. me sonas. Bueno, pero non é tan raro un grifo fontanero, non? Pero do ataúd sin liña Bueno, fina. fixen percebes, Sí. xouviñas, Ah, pero molan. mariquitas, un porquiño porque ten unha empresa de charcuterías, embutidos, e fixen un porquiño personalizado, Sí. con gafas e con tutú que fai Ai, que referencia á mono. súa filla, e o fillo fixeno con un mando da Play. Ah, o sea, a xente sigue tatuando cousas que simbolizan algo. Hai O outro, xente ala, me gusta a pizza, me tatúo unha pizza, non? Por exemplo, Sí. sí. Ao mellor a xente cando xa ten varios tatuajes xa non pensa tanto. Ven un dibuixo que lle gusta e fano, pero a xente cando é o primeiro sí que o pensa moito.